A primeira peza que imos facer é unha obertura de Mendelssohn do ano 1824. Foi escrita para 24 instrumentos. Primeiro fixe unha versión para 9, pero despois tamén para 24, para redundar aí ben nese número 24. E máis tarde si que xa fixe unha versión para un grupo máis grande. O que nos vamos a facer é unha instrumentación moderna. Daquelas non había bombardinos, non había saxofóns. Hoxe en día a banda moderna ten todo isto. Ten, para os máis técnicos, que sabemos que aquí hai moito músico, é unha forma sonata con introdución. Así que nada, comezamos con esta obertura de Mendelssohn.
Música